¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:33 minutos, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, non vos preocupedes, porque aínda así nos queremosvos moitísimo, moitísimo. @Voltas co Prato, aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano e que cociñan dúas persoas que realmente saben o que fan. Que pase, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Casi adianto, Non me trabei nada, No. na presentación. Non como outro día entregándonos mestre Mateo. Sí. Outro día trabuqueime, pero teño Eu que... emocioneime cando se trabucou. Verdad? Ese é o meu Fran. E trabuqueime dando... bonito. Trabuqueime dando, non sei se foi o vencedor, tal... Teño No, con casi todos. un WhatsApp, teño un WhatsApp de Xulio poñendo, ese é o meu Fran, trabucando. Bueno, pero sabes a parte bonita do sábado? Que onte erguime cunha noticia dun xornal que me poñía entre os 10 mellores vestidos dos mestre Mateo. Porque te visteo a moza. Ti só Non non me te vestiguei, vististe. a verdad que non foi pola miña clase, sino porque o traxe era moi bonito. Bueno, como estades? Moi ben. Estades ben? Sí. Begoña, Aí que andamos, sí. vides con ganas, vides ben da espalda, das costas? ou... Eu non ando moi No. guiada, pero bueno, pode Aló, estarme, está que porque... Demo así un pequeno tirón o martes, Que ando así dis? media... Como quedaches? Parezco Robocop. Anda así un pouco. Bueno, Pero a ver bueno. se lle damos hoxe Moi ben. un día tranquiliño a Begoña coa receita que nos trae Bea de Santiago. Ola, son Bea de Santiago. Se vou preparar unhas legumbres. Eu fago un potaxe con repolo, carne de porquiño, cócese todo ali a fogo lento e xa nada máis. Mira, e agora que estamos en Semana Santa, o ben é que fagades unha receita sin a carne, porque agora temos que abstenernos de comela dela. A ver os cociñeros que recetiña me podedes facer para que poidamos tomar con pescadiño así e facer a vixilia ben. A min o que máis me gusta son as lentellas e os garbanzos. Así que, con algo deso, por favor. E, bueno, pois saludos a todos os meus clientes máis aos meus familiares. Un biquiño para todos. Aí estamos, vamos, Xulio, móvete un pouquiño, veña, va, un pouquiño, un Que ten pouquiño. aí un pouco. Outro que está mal. Estamos fastidiados. No, Estamos dous fastidiados. Estamos pa ir Eu costume comer ao traumatólogo. legumes. Sí. Si hoxe estamos coas vacacións do inserso aquí. Sí. Sabes? Estamos Sí. para o Xa chegarás. traumatólogo. Queredes que fagamos unha comida popular de encontro da terceira idade? sin ou- sal. Maravillosa. Sin sal, ou como Sí, queredes que maravilloso. vá? Bueno, vamos subir ao carro de Bea Sí. e vou facer garbanzos. Espera, Vas facer garbanzos? colleches. Sí. Si, pero ti tesme pinta de que faz garabanzos. Pero o que pasa é que, Sendo claro, a ti- min encantamos que di Bea co seu chouriciño, co seu touciño con todo, pero como estamos na época que estamos, Ai, que remata a vixilia ahora, remata a non? vixilia, pois vamos a facer uns con un poquinho de con verduriñas, con salmón, moi ricos, moi ricos. Non me acordo do peixe que iba a botar. Salmón, Tiven non? que mirar. Salmón. Sí, sí. Verdura de salmón é o que lle vai botar Xulio aos seus garabanzos, que eu pregunto se son de bote ou non. Son de bote. sí. Sempre, encanta. Son de bote. O bote- No, son de bote porque é express. Estes días ve familia de fora, veñen amigos, ven tal. Sí. Que faz? Non, ademais... Oye, tomamos un vermú, pide comer. Non, ademais, Faz, faz. agora venche, que está o fin de semana ben. Cambio o tempo, venche frío, e que faz? Pois eso, potaxe de vixilia. Un expreso. É que tanto che vale para facer en ensalada, en frío, tanto che vale para facer un potaxe, tanto che vale así para poder triturar e poder aí non facer lle vale para dipear. nada. Pero non que? lle vale A ver, para nada. Pero que? A ver, Pero que? a ver, bastante fai Os garbanzos, se pero sabe que? abrir o bote. Pero que? A cualquera que che veña. Que quen che preguntou? Madre mía! Ui, a que vas levar hoxe! É que foi un Empezamos foi un cedo. dormillón vestidos. A ver, Foi un dormillón vestidos. Begoña, que vas Ahora a xa facer? nos podemos meter Veña, máis. No. Parecía Que vas a facer? Veña, Vouche parecía un contar noivo. porque lle vou contar a Galicia o que vou facer un alfabas, non sei a que cámara tiene. A esa, bueno, aquela, ali. Entón vou facer As dúas. unhas alfabas riquísimas con langostinos crocantes e unha salsa americana. A ti no, a Galicia. Bueno, señoras, señores, cociñamos legumes, porque é unha boa costume, non voltas co prato, quedamos con Begoña Vázquez. Veña, arranca, vamos aló. Contame, Bego, ahora queresme contar a mí ou a Galicia? Voucho contar a ti Vale, porque vale, sabes vale. que non teño rencor neste corpiño. Non teño rencor neste corpiño. Boísimo. Mira. Entón, que vas a facer? Veña. Vou facer unha cousa, vou meter alfabas, sabes que se lle metemos unha cullera ou lle metemos algo, pois é non Sí. máis complicado para sacar, poden romper. Entonces, vámonos a meter nun pouquiño de auga morna, vale? Vámonos a deixar aí, ahora teño Ao baño de María, Ao así. baño de María, así directamente. Ah. O bote para que se nos vayan como cuaja, sabes? Porque teñen Sí. así moita xelatina. Entonces,
o que fan é facer moita capa, ves que non baixan para baixo. Ese é para que queden como máis líquidas, Para que nos queden máis líquidas, para poderlas usar, porque se lle metes a culler, para que se vayan soltando. para facer un guisiño, como vamos facer... Para que non che rachen. Exactamente, para que nos queden enteiriñas. Esa atención, porque é un truco, non é coña dicho Begoña. Exacto. Non é coña dicho Begoña. Estádelo vendo aí. Un dos trucos de Begoña Vázquez máis importantes ata agora. Poñer un bote dentro dunha auga. Ao baño de María, Madre mía. o bote de conservas para que non che rachen as fabas. Exactamente. Vale. É importante, Despois... Todo é importante na cociña. Eso para a presentación. Claro, ya apurache tempo tamén. Sí, para a presentación é... E agora vou facer un refrito, unha salsa super sinxela de facer. Bótalle todo. Botámoslle todo. Bótalle todo do allo. Aí vai. Do allo. Todo para dentro. Todo allo para dentro. Dios. Cortar un allo así é increíble porque... Xa aromatiza moitísimo. Aromatiza moitísimo, sí. Xa expresou. Entonces, teño... Sempre hai presa, para a cociña. No, é que xa non lle quitache a pel, botáchelo todo aí. No, porque mira, sabes o que pasa? Que? Que... A pel dalle sabor tamén, entón non ten problema. Pensei que non sabías que dicir. Sí, sei ben o que dicir. O que pasa é que me falan por todos os lados, tú, fálame a directora... Pois mira, mentre che fala a directora vou falarlle eu a Galicia. Se queredes chamar, comentarnos algo, 664-4834-197, teléfono da Voltas co Prato, o que podedes chamar e falarnos se sodes de potaxes de conservas, se fadedes algo agora na vixilia, contade o no Voltas co Prato, o noso teléfono, e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez. E 50 doutra. Moi Na ben. televisión, dar legumes. Estás Aí pletórico. está, mira. Está metendo, o sea, non explica nin o que está metendo, ela vai metendo aí. Mira, é moi fácil, metín a cebola, e agora estou metendo as cabezas do langostinos. É unha pota ou é o cubo da basura este? É unha pota, cañotas. Ai, Dios mío, como estás comigo hoxe, Vamos apañaos. Vetes as cabezas polo sabor, non? Como fai Xulio. Onte tocou ya Xulio, hoxe tocou Espera que veña aquí, un pouco de xa verás. pimenta negra, unhas boliñas. Vale, deixamos sempre que se sofrita, ben? Ala. Aí, ves que xa empezan a coller cor. Sí. Teñes que... Isto é bo que colla cor, vale? Non que se poña negro, pero Vale. que colla un pouquiño de cor. E vas machucar as cabezas como fai Xulio Eu sí, aplastadas. ahora Vale, aplasto vale. un pouquiño, pero depois tamén vai soltar moito xugo porque vou triturar toda a salsa. O conxunto. Vale. Espera. Entón vai haber un momento cando este este cociñado que triture la salsa e colala ou E algo, colámola, non? sí. Vale, vale. Exactamente. Vamos a engadir tamén pemento. Se non con tanta casca, tanta pel, calcare lle meto Claro, dentro. no, pero eso colámolo todo. Vale. Tamén os pinchos que teñen os langostinos e todo, isto colámolo todo. Que ben uli. Que ben Home, uli. que eso xa chira ben, un pouquiño de allo, un pouquiño de langostino e xa está rico. Dios, Por vale. eso hai unha receta que se chama langostinos ao ojillo. Bueno, creo que te vou deixar, vou marchar con Xulio, porque se non ti máis eu igual acabamos a tortazos hoxe. E non é plan de que nos vexan así. Veña, deixamos a Begoña aquí coa súa pata e vemos con Xulio. Mira. Veña, que estamos de orquesteo, Xulio, que xa estamos no medio de Semana Santa. Madre mía. Sabes o que estamos? Polo que vexo, descansados, Eu sí. Estou recollido, estou Dormí, meditando. hoxe dormí. Estou facendo un viaxe interior. Hoxe dormí. Hoxe erguime. Adestrei. Todo teño a enerxía toda, sabes? Xa. Veño pasado de voltas hoxe. Adestraches despois de comer, mira. No, antes de comer. Pues mentras ti adestrabas e todo eso, mira, eu estou Ti facendo traballabas. un refritiño, vale? Moi ben. Mira, un refritiño básico, Que temos? Allo, Pemento. cebola, pemento vermello e pemento verde, vale? Nada máis, vale. Nada máis. Esa cebolinha xa está. Mira, ahora que está xa medio doradinha, vamos a empezar a botar tomate. Un poquinho de tomate, entón xa temos o Que o refrito, tomate, unha das cousas que che vai perfecto. facer vai ser soltarche a uguiña, non? Tamén. Para axudarnos a que coza o A resto da que verdura. Moi ben. Moi ben, cañotas. Estás te poñendo a Estou, tope. é que estou aprendendo moito Estás con poñendo vos. a Eu tope. métome con vos, pero aprendo moito, Desde que eres un Divulgador. gran vestidor Aí elegante, está. un tío Divulgador elegante. gastronómico e ben vestido, demais. Es o Arturo O que, o Arturo Fernández Son un Fran da Cañotas, divulgación. chaval, son un Fran Cañotas. Arturo Fernández da divulgación. Arturo, que lle mandamos un bicazo. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe que pase, por favor. Bea de Santiago, un aplauso para ela. Hola, Bea, pasa por aquí. Muchas. Benvida, que tal, como estás? Hola, Bea. Ven. Bueno, decías Deseando antes... probar. Mira, no vídeo dixetes unha cousa que me chamou a atención, dixetes un saúdo para os meus clientes. Por qué? Porque non, eu teño a Rasería San Marcos en Santiago. Cuidado, que eu fun ali. Publicidad. Cuidado, que eu fun ali, Esta muller xa estuvo aquí e ali cómese Sí, ben. xa estuve aquí. Cómese verdad. ben. Iso é certo, iso é certo. Hombre, eso cómese procuramos. ben. Pero, non sei se facedes comida de vixilia. O mellor non.
Si non Se nos acordamos, pero é nunha raro, raxería é raro. igual raro facer comida de É moi vixilia. raro, Pois moi nós raro. hoxe temos comida de vixilia que che conte, Xuli, vai facer un potaxe un pouco Hola, particular. Hola. Veña. Pois mira, estou facendo un refritiño para o meu potaxe. Un potaxe de garbanzos de bote, vale? Entón fago un refritiño con cebola, allo, pemento vermello, pemento verde, un poquinho de aceite de oliva e vou botar salmón. Vale, vamos a dar un toquiño exótico. Gusta a cociña exótica? Os sabores Sí, exóticos? Bueno, vai ter moito. un poquinho de curry, un poquinho de cúrcuma, un poquinho de soya... Guau, vamos a dar así un como toquiño. estás, Sí, sí. Eu Hombre, no xa que- clavo con todo, Si, comigo. gustan, os tres. Sí. Mallado. Por garbanzos e Claro. salmón e... Pois é moi aromático, Todo. sabes? Prescindimos do chourizo, do tociño, de todo o que Sí, nos sí. gusta, pois vamos a dar un toque diferente para que non sea No, pero sí un que é prato verdad que é un aburrido. bo sustitutivo botarlle así especias orientais porque sempre lle dan moito Demais. sabor, non, Sí. aos pratos, é verdad. Efectivamente. Entón, mira, Sí, sí. o primeiro que vamos a facer é este salmón, vámoslo botar aquí nun poquinho de salsa de soya. Ah, lo vale deixar Vamos a como- deixar, nada, 2 ou 3 minutiños só, vale? aí coa maridaxe, non? Eso é. E mentras Vale. atendemos o refrito, e miro a ver o que fai Cañotas para que non quedarme sin traballo. Bueno, pues mira, vamos a deixar aí a Xulio maridando no seu salmón e imos con Begoña. Vete por Eso, aquí. vamos por aí. Ponte aquí, ponte aquí. Ponme Hola, Bea, benvida. Ponte aquí. Hola. Eu vou procurar non falar porque hoxe empezamos Begoña máis o programa un pouco confrontados. Un pouco vale? Sí, un pouco confrontados. Entonces, Que va, xa Portaste un te pouco mal, entonces. sí, portei un pouco mal. Que va, eu non lle teño rencor. Nada, non é ni nada uno. rencoroso. Cero. Veña, contalle. Mira, o que botei aquí foron as peladuras dos langostinos, botei 2 cabeciñas de allo cortadas a mitad, un poquinho, a sofreír un poquinho de aceite, dúas cebolas así cortadas en, ben ves, en cachiños grandes, un pemento e uns tomatiños enteiros. Vale. O sea, quero dicir, visto así que a xente está o vendo na casa, e está vendo evidentemente o programa, ti ve a pota e a pota bo aspecto non ten. Pero cheira ben, aquí. Claro. Moi ben. Sí, Moi ben, Moi moi ben. Bo aspecto non ten, pero nós temos que deixar fiar polo teu talento, non? Claro, tens que Deixar fiar de mí. levar, aí está. Ahora vamos a engadirlle un pouquiño de perrins, que esta Que tal a salsa perris, que ben? Me esta gusta, salsa me gusta. Vale, vale, que vale. encontramos en Tamén. cualquier supermercado. Sí, sí. E aí, deixamos que sofría un chisquiño. Bueno, ve esta... Engadimoslle coñá Ole, ve está moi Aí a vai. tope coas dúas receitas hoxe, eh? Sí, a viño verdade que branco. sí, Estás moi a tope. Teño complicado. Sí, sí. E viño blanco, Aí, coñá, viño blanco e viño salsa branco, perrin. sí. E rematamos co tomate triturado. Vale. Ahora vamos deixar que cociñe un bo rato e despois o que vou facer é triturala toda Buah. e pasala por un colador. Listo, xa temos para meter as nosas fabas. Unha salsa super fácil, super sinxela e xa verás que ben queda. Pois, vea, chegou un Ule, momento, moi ben. da verdade, no que che teño que preguntar cal das dúas receitas crees ti que che pode gustar máis? Que está complicado porque che gustan as dúas. Sí. Pero, pues mira, creo que... Creo que a de Begoña. Creo que a de Sinalou Begoña. A de Begoña. Vale. Así que polo momento... No esperaba eso, eh? Bueno, mini punto para Begoña, así que veremos como vai o conto. Vou te mandar a zona de sufridores, despois chámote, vale? Moitas gracias. Un aplauso para Bea que está con nós con a Voltas co Prato. Señoras e señores, estamos na Semana Santa. O mundo divídese entre os que seguen a tradición e optan pola contención e os comellóns que aproveitan os festivos para darse unha boa homenaxe. Para contentar a todos, os legumes ofrécennos a solución perfecta. A quen non lle presta unha boa potaxe con garabanzos e bacallau? Ou cuns lagostinos? E que me dicides dun guiso mariñeiro de fabas e luras? Ai, poucas cousas prestan máis que un prato de culler cando fora, como hoxe, canchuzos de punta. Hoxe damosvos dúas receitas novas para despedir o tempo de vixilia sen renunciar ao sabor e de paso, cantar o corpo. Xa nos contaredes que tal, como sempre, estaremos en @voltascoprato. Se hai alguén que teña algunha proposta, por favor, escribide aí e enviad as fotos dos vosos pratos, que sempre queremos que nos enviades as fotos, que están moi guai para nós coller ideas e tamén fichar xente que veña aquí tres receitas. Vego. Hola. Ves? Xo, triturou no? Sí. Tritureino, coleino e Guau. ahora voucho dar a probar hoxe. Bueno, a pesar de todo. A pesar das que... Eso é para que deixes de chamarlle cubo da basura. No. Dixen que parecía. Vou. Está buenísimo. Está moi bo. Moi bo, Begoña. Ahora vou... Moi rico. Para acompañar, como usamos as peladuras aquí nesta salsiña, Sí. vou acompañalo con uns langostinos crocantes, vale? Co que Como vamos crocantes? facer... Valo rebozar. Sí, vamos rebozar así. Espera, Pasámoslos espera. por fariña, Vainos rebozar con flocos. con flocos de millo. Sí, sí. Sí, sí, este un poquinho menos gordiños. Aí,
Pasámolos. Pero son os do almorzo, non? Son os do almorzo, claro. Aí. Entón, fariña, Fariña, rebozado normal, pero con flocos. neste caso fariña de trigo, pero se queremos facelo pa xente celíaca, o que podemos facer é fariña de arroz. Sí, sí. E xa está. Fariña, porque ao ovo final... e os flocos. Exacto, fariña, ovo. E agora vamos a botar o así. Bueno. E agora vou botar a alfábar na salsiña e fritir os langostinos. Super sinxelo. Claro, porque despois as fabas, unha vez que se soltan aí, mételas directamente na salsa. Exactamente, métemolo na salsa e Oi, listo. Esta receita é facilísima. É moi fácil de facer. Sí, sí. Moi Moi fácil. sinxela e xa verás que agradecida é. Sí, sí, ten un aspecto... Ves, agora botámoslo así. Bueno, Aí. alucino. Se está, eu creo que xa está quente. No, eso é unha guerra túa, non miña. Non vou meter aí a mão. Non te arrimes moito, non? Na. Que mire, xa empeza a saltar isto un pouco. No, voume botar cara atrás. É mira. máis. Vou ver como botalo primeiro e vou marchar con Xulio. Por si queres podes marchar. A ver, queres botalo primeiro aí? Por voto, cho, sí. Veña. Aí vai. Ainda lle falta Ainda un está chisquiño. frío. Oh, que pena. É que Begoña Vázquez este fogón non fai moi... volveu fracasar estrepitosamente. Marchamos con Xa Xulio. estamos. Es implacable. No, ese fogón é verdade, é certo que xa lle fallou un pouco onte. Bueno, vamos Sí. a ver. A mí este non me falla, ves? Este vai a tope. Mira, Tu vai. refritiño, botei ahora un poquinho de caldo para ligar esta salsiña que ves, vale? Buah, que ben ulo, que Ule ben, verdad? É un refrito moi base. Entón, ahora ainda vai ulir millor, porque é cando íbamos dar eses toques que decíamos. Oh, Temos que ben. cúrcuma e temos curry. Vale. Vale. Ti que estiveche, eres un profesional do este, sabes, do oeste. Do oeste. Do oeste. Do leste. Cale, a ver. Isto é curry, isto é cúrcuma. Moi ben, un aplauso, Home, por favor, para a gañotas ver, que por vai. favor, un aplauso para min. É que, Pois veña, por favor, un toquiño de cada, vale? comín Cuidado. 70.000 paztais, non vou saber o que é o curry. No, Pues ala, pero además son aí dous moi ricos, tanto Sí. o curry como o cúrcuma Sí, sí, son sí. dous... A mí gustame máis o curry, personalmente. E casan Pero están super ben. os dous xuntos, é E certo. casan super ben. Julio, mira. poderme poñer isto aquí? Sí, que non lle vai, o lume. Sí, vai aí. Non vai ninguna ahora. Bueno, No. Bueno, non pasa nada. non pasa nada, estas son Pues cousas esto. que pasan en En directo caso no que- programa. en caso de non que pasa nada. gañes, Xa un se premio arranxaremos. compartido. Premio compartido, é verdad, se gañas. Vai ou non che vai? Aí vai, a ver, a ver. Mira, xa saquei o salmón. Tende, Dáballe dando ánimo. saquei o salmón da solla. Vale. E ahora botámoslle un pouquiño de sésamo, vale? Vale. Para que nos dé o toque crocante, vale? Sabes que se me ocorre unha pregunta de concurso para isto? Sí, Sí. claro. Vamos a lá. A ver. Con que reboza Xulio Mato o seu salmão? Con soya e sésamo. Salsa de soya e sésamo. Con que reboza Xulio Mato o seu salmão? Con soya e sésamo. 664-4834-9 chamade ao Voltas co Prato. Temos 50 euriños e a posibilidade de arranxar a vitrocerámica de Begoña Sácase Vázquez. vai, Así que sácase chamade ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo. Moito Mira, tráfico aquí, pasando no logo. refrito listo e garabanzos escorridos solo, sin lavar, vale? E ti non fixeches como... No, a mí non me fai falta porque o garabanzo non queda tan espeso como Claro, non se pega como a fava. este que se suicidou, fuera. Vale? Vale, vale. Entón, ahora vamos a botar un poquinho de caldo. Igual te pasaches de garabanzos, ou? No, No. no, que un... Hai que encher a... No, vale. Pensei que botaras demais. Ti non sei canta xente chicolla na casa, a miña cociña é grande, Sí, non pero chega bueno, nada. da- Este é un aperitivo para un montón de amigos, eh? A túa mesa da cociña para cantos é? Cantos queres? Cantos sodes? Nós somos 2 a 2 gatos. Pois xa está. Os gatos, non sei, eu teño unha cadela. Mira, isto sería con un bote de garbanzos para 2 persoas, vale? Ah, no, pois é Entón, bastante, isto é para 4 Un botiño... persoas, pero tens que ter en conta que isto non farta como... Non ten graxa como ten Sí, o pero bueno, porco, vale? sí que é certo que esta comida normalmente cando comes farta, despois ao paso de... Eso é. Xa che fai fame. Ao paso dun par de Efectivamente. horiñas. Entón, Pero mira, fai frisámolo. fame, sí, é certo. Bueno, imos a Carballo. Carmen, que tal? Boa tarde. Boa, Pero, dixeches bueno Boas, ou boas? boas. boas. Ah, vale. Como estás? Moi ben, mirando para ti, máis para Julio. Bueno, aquí está. E para Begoña non, lo? Para todos, hombre, Ah, pero neste momento estou vendo Vale. estou vendo a vos. Tes razón, falaches ben. Bueno, que che parecen os pratos que estamos facendo hoxe? Especiales. Especiales, non sei que E quer para dizer. este tempo de maravilla, moi rico. Vale, é verdade que para o tempo, ahora tal como están os días, que xa vai un pouquiño de frío, vellen moi ben así uns potaxes cantiños. Bueno, por 50 euriños, con que reboza Xulio o que está colocando agora mesmo, o salmón? Soya e sésamo. Moi Moi ben. ben! 50 euros, un aplauso para Carmen de Carballo, que leva os 50 euriños. E Carmen, cando queiras,
xa sabes que podes vir ao programa, estás convidada, vale? Vale, moi ben, moitas gracias. Veña, un biquiño. Veña, boa Un tarde. biquiño. Chao. Chao, chao. Chao, chao. Xulio, colocaches o salmón? Colocadiño, tapamos, Vale. e nada, ahora 2-3 minutiños e se nos vai cociñar. Déxalo que se faga, E mentras vale. vamos a dar un pouco de alegría, vamos a escalfar un par de huevos. Vale, pois vou te deixar escalfando e marcho ben. con Bego que levo moito tempo contigo. Moi Vale. ben, sí. Vamos a ver. A ver, ahora xa vai. Vai, a ver, doime un pouco, pero vai. Ai, queres 3 en 1? Raca. Ibuprofeno e mucha agua. Sí, eso sí, eso sí. Pero bueno, quedaste Bueno. fastidiada logo do escadrizo. Non, estou ben. Bueno, Non estou poutra, estou ben. vale, está ben, está resistindo. Mira, Aguantando. mira como quedaron. Guau, Mira, quedou que espesísimas. colorciño. Hola. Sí. Mira, Guau. que boa pinta. E fíxome caso a vitro ao final, e mira, xa están. Hola. Si o bo é que Ah, eso sí. faise nun minuto, non? Isto faise O moi la- o rápido, sí, lagostín. isto nada. Isto casi cae na freidora e xa está listo. no Sí, aceite. sí. E valos meter nas favas ou valos poñer aparte? Vonos poñer por encima das favas, vonos cortar en trociños agora, Ah. para que sean máis fáciles de comer. Claro, para que teña todo o mundo un cachillo. Claro, e vonos colocar nas favas. Pero xa no plato, Sí, sí. Vamos a meter aquí, ainda nos queda aquí outro. Que guai. Vamos a meter a fritir. Super sinxelo, Vale, biches? fuches un pouco cativa cos lagostíns, xa eran 5. Porque tuven problemas Sí. nesta vida. Non deche, deu golpe, non daba cargado máis, claro. No, Non dabas non cargado. me iba a vitrocerámica, entón xa deixei de... Había xa máis. empecé a tolear, indo para ali, para cá, para outro lado. Hai que revisar este fogón, non pode ser isto, Este está fallando. Este fogón, Non sei dío que aí, lle dío aí, pasa. dío aí. Este fogón está fallando, por favor, Dillo, xente de calma, mantenimiento. que- Enséñalle Juan, aí, enséñalle. Juan, ven aquí a ese arreglar fogón non este, furrula, este Juan. non vai. Ese fogón non Este. furrula. Nada. Os outros ben, Os este outros... non. Dille así, dille, os outros... Os outros andan ben, este Ahí non está, anda ben. ese- Este non. Vale, vai haber que miralo, Juan, vai haber que miralo, sí. Vale, vou deixar aquí a Begoña e o seu fogón. Mira, Juan! Ese era Juan, ese era Juan. Vou deixar aquí a Begoña. É o que arranxa todo, é o que monta Leva as cocinas, sempre, desmonta. leva Sí, sempre sí. un destornillador na mão. Aquí, papa, Se non, sempre una man. isto caía todo. Si non caía todo, si caía. gracias a Juan funciona case todo menos o fogón, pois sí. Bueno, imos co público da voltas co prato, deixamos a Begoña aquí. Vamos palo, veña, epa. Un aplausiño, ahora sí, ahora sí, ahora sí. Ahora sí. A ver, vea de Santiago. É unha raxería na que Pulpería. supoño Rasería, que pulpería. raxería pulpería, supoño que o salmón non traballas tanto. No, non lo traballo directamente. Nin o lagostino tampouco tanto, ou sí? Tampouco, Bueno, no. Vale. Pero xe é o día no que vas probar dous potaxes que non hai na túa carta. No, no. Totalmente diferentes. Isto pode ser un día importante, Pode ser un día Además fundamental, sabemos dous. Sí. Eu creo que os dous van a estar moi bons, sí. Moi bons, moi bons. Eu creo que podo imaginar máis como sabe o de Begoña que o de Xulio. Sí. Creo que o de Xulio faz máis difícil de imaginar o seu. Sí, sí. Por todo o que lle botou. É máis No, no, exótico. pero non o digo como mal, Xulio. No, sino, no, no, digo, no, no como mal. No, no, no. Digo ben No, en porque plan ben. porque creo que é máis complicado. Sí, Non a sei. elaboración. Pode ser, pode ser, pode ser. Bueno, tes decidido, sabes máis ou menos por onde vai ir os tiros ou non? Tengo que probarlo, pero creo que sí. Vamos a ver. Despois a probalo se chile. Chámote nun minuto, vale? Vale. Un aplauso para Bea que está connosco. Ben de Santiago. É unha raxería pulpería. ¡Qué olla! ¡Ay, qué olla! Dios mío, qué olla! Aquí estou. Hay gente por ahí que dice que Estamos. tienen más. Mira que ben che quedou, ves? Mira que ben quedou. E Dino, mire. como callou, Sí, sí. A cociña vai estar jugoso por dentro. Ala. Entón ahora vamos a ir empratando. Bueno. Un par de trociños de salmón por persoa. E os ovos, teles aquí os ovos. Sí, mira, tranquilo. Que que ibas a arrimar un par de ovos, Sí, arrimámoslle un oviño para cada un. Vale, eu só me dou tempo de facer dous, pero Pero pois, aí un, non? poñemos un aquí. Hola. E agora rematamos cun toquiño de cilantro. Que Estate pa... quietiño, ahora estate quietiño aí que vou pedir un aplauso para ti. Estar moi ben aí. Vou posar aí. Espera, que teña que quitar unha espiña que vin aí, ó. Vale, aí deixo aí, deixo Levanto aí. ou deixo aí? Pido un fortísimo aplauso para Don Xulio Mato, Mira como recende, home das especies e os salmóns. Oh, moi ben, Recende Moi ben, moi ben, moi ben. Moi Bueno, ben, pois o moi de ben. Xulio está rematado, imos ver o de Begoña Vázquez, que tamén está empratando neste preciso instante. Estoy en ello.
Hola, Begoña. Hola, que tal? Como estás? Ben, xa se me pasou o meu enfado contigo. Vale, pero si dixetes que non hai rencores que non me guardaba. Pero guardeiche un chesquiño. Ajá. Xa está. Ves, Xa un está. pouquiño sí, Acabado. xa está. Vale, Mira. recordoulle nun momento dado. Bueno, xa está. Ves como Mira, chegan mira. os langostinos? Chegan, sí. Vale, ya un Sí, pouquiño sí. de perixel, así por enriba. Ole. Listo. Ai, pois vou pedir tamén un fortísimo aplauso para Begoña Vázquez, outra artista máis. Aí está, das fabas e os lagostinos. E chegou o momento de que Bea de Santiago se levante e veña a probar. Un aplauso para ela. Vamos, Bea! Ven por aquí. Ven por aquí. Ponte aquí. E cando queiras, podes ir probando os dous pratos. Ai, vale. Oye, Podes ir sí. probando os dous pratos e nos repartimos cartiño. Como se chama a salsa que fixo Begoña? Salsa americana. É que non o dixemos en ningún momento. Pero non creo. son americana. No. Son de Ríos. Pero fixen unha salsa americana. Da trepa, Da trepa, sí. Si nos din salsa da trepa, vale nos tamén, A min non? váleme cualquier Bueno, a cousa. resposta é salsa americana, pero se alguén di salsa da trepa, tamén nos vale. Por Maravilloso. 50 euriños. 664 4834 19 como... Aí está. E ademais imos a túa provincia. Imos a Ourense. Ah, mira Ana, que que ben. tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, ben. A ver, como ves os pratos que fixeron hoxe os cociñeiros? Bueno, teño unha pinchaza. Sí, si tiveras que escoller un, cal collías? Así pola vista. Pois por a vista case de Begoña, pero bueno, os dous, Bueno, están as cousas un pouco igualadas. Igualadar non, tan fatal. Bueno, pero a ela gustaballe máis o teu. Bueno, veremos a ver que é o que pasa. Por 50 euriños, Ana, como se chama a salsa que fai Begoña? Salsa americana. Moi ben, 50 euros. Que non son de Ourense, van de Ríos a Ourense. Un bico moi grande, moitas grazas por chamar, vale? A vos. Veña, hasta loguiño, chao, chao. Pois chegou o momento de verdade, Begoña, Xulio e Bea de Santiago, despois de probar quen gaña o a voltas co prato das potaxes. Don Xulio Mato, tiño clarísimo, Don Xulio Mato. Aí está esa victoria. Que ben. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co Hora Galega. Lembren que as receitas están sempre en donde? En @voltascoprato. Vémonos mañán con máis receitas. Aquí. Chao. Mueve tu puchero.